claro, agora a cuestión é leválo á práctica, pero de todas as maneiras é un bo comenzo aceptar que a definición sacra de Mark Bloch, que todo o mundo coñece, todo o mundo que leu algo de historiografía, de metodoloxía coñece, pois que se amplíe do suxeito social ao suxeito feminino e ao suxeito de xénero e ao suxeito ecologista. Ben, decíamos que a historia da ciencia dos homes e das mulleres no tempo e no medio ambiente claro, decimos que introducir o paradigma ecologista e o paradigma feminista é unha novedade, pero é unha novedade respecto de Mark Bloch e respecto de Annales. Se podía ampliar a historiografía marxista tamén, deso falaremos despois, que máis ou menos con algún cambio de alguna palabra defende a mesma definición de historia. Iso que quer decir? Pois, poñendo en negativo o que estamos vendo, que Mark Bloch non era nin feminista nin ecologista. Eso é certo? Bueno, pois, en alguma medida, sí. Non... Eso, decilo, pois fai que se rasguen vestiduras académicas. Ou, algo peor, é dicir, que... non sei, que se xenere unha incomodidade, que se xenere unha inseguridade por parte de colegas que nos formamos, se formaron, que nos formamos na Escola de Annales, na historiografía marxista, e que temos dificultad para ver calquer defecto que podan ter esas corrientes historiográficas nas que nos formamos. E, sobre todo, nun século onde, a pesar de que nos éramos críticos coa historiografía das grandes figuras, dos grandes homes, pois, bueno, a verdade é que logo se practicou bastante, porque moitas veces, incluso hoxe en día, se olvida de que a Escola de Annales foi un movimento colectivo. E se fala solamente de Mark Bloch, de Lucien Febvre, de Fernand Braudel, de Jacques Le Goff, etc. Non, claro, figuras, si antes criticábamos a historiografía positivista que se concentraba nas grandes figuras da historia, tamén hai unha maneira moi tradicional de facer historiografía concentrada nas grandes figuras da historiografía, co mesmo grado de idolatría, de idolatría e de acriticismo. Entón, claro, Bloch non se toca, porque, bueno, claro, é un xenio, e iso se dixo moito máis, e con consecuencias máis nefastas dos propios fundadores do marxismo, sobre todo de Marx, con consecuencias máis nefastas. Home, a mí iso pareceme, digamos, como decirvos, non sei, prestar un mal servicio aos que se quere servir, é dicir, porque así como Marx dixo que eu non sou marxista, Bloch diría que eu non sou bloquista, porque eles na súa vida non aplicaron un método así de idolatría hacia nada, nin hacia autores anteriores a eles, e sobre todo, no caso da historia e de Mark Bloch, respecto das fontes. Precisamente, foi Mark Bloch o que criticou a idolatría das fontes, é dicir, reivindicando un papel máis activo, máis crítico, máis iconoclasta do historiador hacia as fontes nas que baseamos o noso traballo. E o mesmo teríamos que aplicarnos ao propio Bloch, é dicir, si Bloch e o seu libro Introducción á Historia, onde aparece esa definición, é unha fonte historiográfica, neste caso para o estudio do concepto metodolóxico, epistemolóxico de historia, que dúbida cabe que nos temos que adoptar o criterio
non idólatra, ¿no? Respecto a nosa fonte historiográfica, es decir, respecto ao propio blog. Eso sería ser coherente co que él nos ensinou. E sería ser coherente intelectualmente tamén, porque claro, a idolatría generalmente pois pertenece máis ao ámbito das creencias, que donde se desenvolve mellor coa religión, que o ámbito da ciencia, porque a propia crítica sobre o obxecto da nosa investigación e os restos que deixou ese obxecto de investigación, que son as fontes históricas, neste caso as fontes historiográficas, pues, sería, digamos, a actitud científica, ¿no? Máis científica, nese sentido. Por lo tanto, é moito pedir que nos anos 40 do século XX, pois, se agora decimos que non está tan extendida como parece esa idea da igualdade, de xénero e todo, a pesar de que foi moi asumida por poderes públicos, por lo menos en determinados países, con determinados gobernos, eu creo que incluso independentemente dos gobernos, por lo menos en Europa, ¿no? E en algún outro país, como Estados Unidos, por exemplo, tamén. Entón, nese sentido, imaginado vos como era isto, pois hai 70 anos, claro. Efectivamente, xa no século XIX hai un movimento sufraxista, pero coñecemos como un movimento feminista hoxe en día, nace nos anos 60 e 70. Fundamentalmente é unha consecuencia final do impulso de maio do 68. Por lo tanto, non se lle pode pedir peras o olmo, é dicir, non se pode pedir a Bloch e a Febre e aos fundadores de Anales ser receptores dunha influencia dun movimento que non existía como coñecimos na segunda mitad do século XX e como coñecemos hoxe en día. Eles nese momento foron receptores do movimento social e do paradigma marxista, que era o que correspondía á época. Eso no tocante a ausencia de unha óptica de xénero na definición de Bloch, que decía que a historia é a ciencia dos homes, sin que aparezca o xénero femenino. Pero que pasa co engadido no tempo e no medio ambiente? Pois pasa que hai menos se podía esperar por parte dos fundadores de Anales unha sensibilidade cara ao papel da natureza na historia. E incluso neste caso eles negaban que o papel da natureza na historia fora obxecto de investigación, tuvera algo que ver ou tuvera algo importante que ver co obxecto de investigación dos historiadores. E de feito, el cando está dando voltas á definición científica da historia, pois fala de algo, empeza a referirse a unha definición máis simple da que nos escollimos, que foi a que se divulgou, a ciencia dos homes no tempo. A definición máis simple é a historia da ciencia do pasado. Se a vos pregunto se a historia da ciencia do pasado, que diríades? Levantar a man os que estarían de acordo. Sí? 1, 2, 3. Os que estades en desacordo, cantos sodes? 1, 2, 3, 4, 5. E os demais as teñen. Home, sorprende un pouco. Claro, tal como está feita a pregunta, xas podedes sospeitar algo. Que Marc Bloch nega que a historia